Se a tua avoa che dá para comer plátanos, gárdaos no seu caixón de roupa interior e morre espumando ao teu lado, na mesma cama, como unha petite morte. Iso queda tan gravado no inconsciente que fai comprensibles as lorzas pola sobredose de potasio e azucre. Se sempre tes sede, se nunca chegas a tempo, se vives fuxindo, entón estás comigo neste eterno labirinto entre o amor e a morte, como a Lidia.